Moi bo día a todos e a todas. Bueno, veño, antes de nada, un pouco quería pedir disculpas porque a conselleira non puido asistir hoxe a esta clausura porque tivo que ir fora de Galicia a unha reunión co presidente, pero, bueno, mandoume un pouco o saúdo para todos vos. Tamén, bueno, quería, por suposto, ya moitísimas gracias, Cristina, bueno, a todos os membros de Economía Digital Galicia, bueno, enhoraboa un pouco por este tipo de actos que xa levades varios e nos pois encantados de colaborar con vos porque realmente consideramos que son absolutamente imprescindibles nun momento como actual. Realmente estamos nun momento clave para a enerxía, para a industria, eu casi diría para toda a sociedade, porque sin enerxía pois a sociedade evidentemente non pode evolucionar, sin industria tamén nos convertimos nunha economía, bueno, sin unha das patas absolutamente principais. Entón, bueno, antes de nada, me gustaría dar a noraboa polo panel de expertos que estiveron tanto na primeira como na segunda mesa. Por desgracia, non puiden asistir á primeira, entón perdínme que vai pasar co Estreito de Hormuz. Intentarei preguntar despois a ver como eran esas previsións. Pero, bueno, coñezo ben os participantes na primeira mesa e tamén na segunda, sei como pensan, sei como traballan e, por eso, pois, noraboa polo panel de expertos. Bueno, por que creo que son tan importantes este tipo de iniciativas? Bueno, pois porque hoxe en día realmente o que penso, bueno, un poquinho se falou nesta segunda mesa, é que falta moita información e formación. Ou polo menos, non sei se por todas partes falta información, pero moitas veces o que se está facendo é trasladar unha información errónea. O malo é se é pois sabendo o que se fai pois por parte de certos colectivos ou certas entidades. Realmente temos, eu creo sinceramente, que temos un perigo hoxe en día nas posturas radicais, nos dogmatismos, desa forma de actuar mirando para outro lado ou incluso non só mirando para outro lado, sino terxiversando a realidade. Eu creo que todos os que estamos aquí sabemos perfectamente a importancia da enerxía, a importancia da industria e o que hai que traballar para sacar adiante esta situación. Faláronse de moitísimas cuestións, de cuestións regulatorias, da rede de transporte, bueno, referirme tamén un pouquiño, tema de axudas. Todo neste mundo que temos, todo é realmente moi difícil sacar adiante. Todo parece moi fácil, todo facemos, podemos aprobar un PNIEC absolutamente imposible de cumplir. Coincido totalmente en que cando se aprobou xa se sabía que era absolutamente imposible de cumplir, agora xa é ciencia ficción, e realmente podemos ser capaces os gobernos, moitas veces pois certas entidades, de escribir o que sexa sin poñernos nin siquiera colorados, non? Eso realmente penso que é absolutamente nefasto para a poboación, para a sociedade, para a evolución, especialmente cando se fala de representantes políticos que son os que teñen que marcar as directrices. Competimos nun mundo moi complexo, seguramente a xente que está aquí sentada pois viaxou moitísimo e un pouquiño e algo se ve por aí do escenario tan diferente que temos pois fora de Europa e o que temos en Europa. E realmente, como non cambiemos, como Europa non se tome en serio un pouco todo, ou máis en serio, ou sexa capaz de adoptar decisións claras a favor da enerxía e da industria, desde logo as nosas empresas será imposible que compitan no mercado internacional. E hoxe en día, que digamos as distancias xa quedan reducidas a unha mínima expresión e a logística cada vez digamos que é máis barata, salvo certos acontecimentos que evidentemente influen, o que estamos a facer é condenar a Europa á desaparición de industria. Eso evidentemente, eu creo, eu como pai de familia, pois dóeme sinceramente porque o que estamos facendo é que os nosos fillos, os netos, perdan oportunidades de poder traballar en Europa. Realmente, cando se va por aí fora de Europa, empezas a ver o despregue que hai de redes eléctricas por todas partes, o despregue que hai de centrais. É dicir, a enerxía é absolutamente clave para o desenvolvemento dunha sociedade. Da industria, por suposto, da gran industria. Podemos permitirnos o luxo de falar de electrificación, de mobilidade eléctrica, de todo, pero que sin redes eléctricas e sin unha planificación enerxética clara, rigurosa e a largo prazo é que é imposible de cumplir. Aquí estamos, pois, penso que nós non, pero hai certas entidades que o que están facendo é
traballar ao despiste. É dicir, empezar a terxiversar as cuestións, decir que eu non quero plantas de biogás aquí, eu non quero eólica offshore, pero, sin embargo, teño que pechar todas as nucleares, todas as centrais térmicas, pecho todo, non me vale nada, poño a poboación en contra da evolución. Por qué? Porque se xoga con que a poboación, e é normal, non, digamos, coñece da súa vida e do seu traballo, pero non ten por que coñecer, evidentemente, como funciona o mundo da enerxía ou o mundo da industria. Entón, eu desde aquí, simplemente eu creo que hai que facer un chamamento, por suposto, a responsabilidade daqueles que representan a entidades, colectivos, partidos ou administracións ou gobernos que teñen que tomar decisións que poden afectar directamente a enerxía, a industria e as nosas empresas. Nós, desde Galicia, si vemos, efectivamente, como decía o director Pablo, é certo que estamos nunha posición de xeración de enerxía eléctrica a partir de fontes renovables boa, pero aínda así o 58% sigue dependendo de enerxía do exterior, e é normal, pero é imposible, absolutamente imposible cambiar a curto prazo. Eu diría que a medio o que é o consumo enerxético xa non en Galicia, sino en España e en Europa. Si non somos capaces de poñernos de acordo para apoiar desenvolvemento de redes eléctricas, novas centrais de xeración. Teño moi claro cal debería ser o sistema enerxético, por suposto, xa podo decir en petit comité, pero teño clarísimo. E, evidentemente, cando hai xente que se opón absolutamente a todo, eso é incompatible, como decíamos antes, con encender a luz ou ter a neveira. O problema é cando a xente o sabe. E, sin embargo, o que fai é terxiversar e levantar colectivos. Por qué? Porque realmente as normas están feitas, ou é a miña opinión polo menos, as normas están feitas de boa fe, sinceramente. Eu creo que a directiva europea relativa ao medio ambiente, todas as que hai, están feitas de boa fe, para que todo o mundo poida participar na tramitación dos proxectos e diga, oye, pois mira, eu penso que ese proxecto vai ter este dano, entonces vou facer unhas alegacións que me contesten, vou pedir unha condición de interesado. Claro, cando esas leis se utilizan para obstaculizar, xa estamos falando de outra cuestión, porque entonces sí que xa hai un proxecto, se presentan 50.000 alegacións, xa absolutamente se paraliza un procedimento analizado por 50 ou 60 técnicos cun documento de 3 páxinas, e temos tantas garantías, está moi ben neste mundo no que vivimos en Europa, pero que eso é capaz de paralizar un proxecto que vai dar saída, vai dar emprego, vai dar outro tipo de recursos a centos de familias. Entonces, realmente o que provoca iso é que sexa todo un camiño tortuoso para chegar a sacar un proxecto adiante. Pablo, o director, facía unha... casi decía que se enfadaba, eu nunca o vi enfadado, o cal bo, o digo como unha virtude, pero decía que era increíble certas afirmacións que salían do Ministerio, pero da igual, dun representante político. A min fixo gracia unha que creo que foi fai 3 días, que un representante que manda moito no Ministerio decía: ningún proxecto se quedará sin salir por falta de interconexión eléctrica. O sea, vamos a ver, todos os días. Pablo e máis eu temos reunións todos os días, e todos os que tedes aquí proxectos sabedes que caen proxectos todos os días por falta de interconexión. E que cando temos que falar de proxectos que se vayan interconectar nunhas zonas, aínda que xa este aprobada a infraestructura na planificación, estamos falando de 6 anos, de 7 anos. Cousa que, claro, noutros países de fora de Europa é impensable. E, sin embargo, nos temos que dar a cara e dicir, no, é que ata dentro de 6 anos non está. Eso a xente non o entende. Entonces, eu creo que aquí hai que facer un exercicio, sinceramente, de responsabilidade. Estamos nun momento que eu casi o calificaría como unha nova revolución industrial. Estánse volvendo a repartir, digamos, os papéis. Moitas empresas de fora queren vir aquí por certas cuestións, pois aranceis ou por o que sexa, pero nós temos que ser capaces tamén de dar saída á industria de aquí. É dicir, ou somos capaces de manter a industria, e para iso, lóxicamente, temos que ter enerxía, ou senón nos convertiremos nun país únicamente de servicios, pois comprando por AliExpress, que evidentemente creo que non é o que queremos.
Galicia non se pode quedar atrás, entonces nós, desde logo, na Xunta de Galicia témolo claro, e o que penso que hai que pedir a todos os representantes políticos, sexan estén no goberno ou non estén, eu penso que tres cousas: é traballo, é coherencia e é boa fe. Traballo porque hoxe en día temos tantísimas normas, tantísimas directivas, regulamentos, leis, reales decretos, real decreto lei, todo que é tremendo. Eu dou a noraboa a todos os que traballan no mundo do sector privado porque entendo que estén hasta as narices de todos os representantes políticos e todos os gobernos, de verdad, entendo perfectamente. Entonces, traballo para simplificar, para desburocratizar, traballo para facilitar as cuestións a todas as empresas e non para poñer trabas. Como digo o noso presidente, o importante é non molestar, polo menos non molestar. Coherencia. Coherencia, evidentemente, é o exercicio para min principal para un representante dunha entidade, dun colectivo, porque non é lóxico que despois, cando están tomando unha cerveza, en petit comité te digan a realidade do que pensan. Non, si eu xa sei que eso é, pero teño que facelo así. Eso vai danando, vai lastrando o que son os prazos, o que é a economía, vai enervando a sociedade contra proxectos, contra instalacións, en xeral, non contra un concreto, que eso eu entendo que se poida facer, formular alegacións contra un proxecto concreto, porque hai un valor natural, patrimonial. Eu son o primeiro que respeto eso, son moi galego, e creo que hai que protexer todos os valores patrimoniais e naturais. Pero de aí a criticar absolutamente todo, e non deixar que se promovan novas iniciativas e novas tecnoloxías que están extendidísimas en todo o mundo, non o podo entender. Hai un exemplo moi bo, que, bueno, a mí me parece bo, polo menos, con respecto ás centrais de biogás. Penso que todo o mundo sabe que, desde logo, hai un problema cos residuos agrogandeiros. Negar iso é absolutamente vivir noutro mundo e non coñecer o rural galego. Ben, pois, algunha entidade, non vou dicir se é un partido político ou non, cada vez que cada un pensará e supoño que acertará, presentou mocións en diputacións e en concellos para que por lei se aprobase que ningunha planta de biogás se puidese poñer a menos de 3 kilómetros de ningún núcleo ou de ninguna vivenda habitada. A mí ocurriuseme pois facer o radio nun GIS, pois co buffer, e onde se podía poñer unha central de biogás? En ningún sitio. É dicir, Galicia quedaba blindada as centrais de biogás, blindada para non poñelas. Cando sabemos que en Alemanha pois hai 9.000 ou 10.000 centrais, plantas de biogás, pequenas, medianas, grandes, e creo que os alemanes non son tontos. Entonces, por eso digo que penso que o exercicio de coherencia é moi importante realmente para un representante público. E cando alguén se dedica a terxiversar ou a mover as masas nun sentido determinado, ten que ter moi claro o que está facendo. E, por suposto, eso ligo coa terceira punto que decía, que é a boa fe. Eu penso que hai que ter boa fe, e o que non pode ser é antepoñer intereses políticos ou empresariais, se fose o sector privado, pero agora estou falando un pouco da parte das entidades que se moven máis no ámbito político. Hai que ter boa fe precisamente para saber a donde podemos chegar, a donde pode chegar Europa, cales son as nosas vantaxes, que tamén as temos con respecto aos países de fora de Europa, pero tamén temos moitísimas debilidades, temos moitas cuestións nas que é moito máis difícil. Eu estou moi orgulloso, sinceramente, de toda a normativa ambiental e de protección patrimonial que hai en Europa, pero, por suposto, creo que hai que poñela nunha balanza e tampouco se pode levar a un extremo. Penso que somos un continente, un país que nos vai moito o efecto péndulo. Falábase antes unha cuestión moi similar. Nunca nos quedamos no medio. E agora mesmo certos colectivos están indo co efecto péndulo a irse en contra absolutamente de todo. Desde logo, pola nosa parte da Xunta de Galicia, bueno, parece que sou moi pesimista, pero non, son optimista e realmente creo, sinceramente, que imos ser capaces de combatir isto con información, con este tipo de actos, con prensa, enhoraboa de novo a economía digital, porque realmente temos que ser capaces de transmitir á sociedade a necesidade de desenvolver infraestructuras eléctricas, infraestructuras enerxéticas en xeral, de xeración, distribución, de transporte, de distribución, para ser capaces de mellorar a nosa economía, a nosa industria, e que a xente poida vivir mellor nas vindeiras xeracións, e non ao revés. Desde logo, por a nosa parte, o imos seguir intentando. Como digo, son optimista, non quería ser un aguafiestas despois desta magnífica xornada.
pero é aí onde nos van a topar, desde logo, con esa firmeza que nós non temos ninguna dúbida do que hai que facer. Moitas gracias.